Era o caso que por falta da agua da que bota o cielo e por sobra de sol íbanse os campos quedando secos. Todas as presas e os pozos ya estaban cuasi baleiros e aunque un río caudaloso lambía as casas do pueblo, corría entre unhos lastrois polo fondo de 2 tesos. E agua del non se podía subir os campos, nin menos as viñas, quasi que todas plantadas nos pericuetos, sendo as que máis falta tiñan naquel entonces de rego. Sin saber o que facer, 7 horas estuveron falando da gran sequía que estaba entonces facendo, de que as follas das patacas se esmurecían nos leirós, que a herba toda dos praos non tiña de alta 2 dedos, que os nabos, quasi nacidos, non se podían ter tiesos, e que sin hinchar os vagos secábanse do viñedo. Todos, pois, do mal queixábanse, mas naide atinaba o medio de poñer coto á sequía que amenazaba perdelos. Hasta que o secretario, dixo: «Señores, eu penso que unhas jeringas facendo poderemos chupar con elas augas das nubes no cielo». «E é verdá», exclamaron moitos. «Eu cuido que estades lelos», dixo o síndico. «E por qué?» Observaron. «Porque ve o cielo raso, sin nubes. E sin hai de ningún tempo pode dar o que ten, o mesmo lle pasa o cielo». «Pois quasi debe ter razón. Que dices neso?» Pregúntalle o secretario ao alcalde. «Que me convenzo». «Pensemos logo noutra moda de regar os campos. Penso», falou «que por riandola agua subindo en caldeiros do río, os veciños todos acaso». «Lévete o de emo». «Pois non das mala salida, nin tampouco un ano enteiro abonda así para regar a metá do noso término. Podemos tamén subila por ensalmo, aquí facendo que veña a bruxa fungueira que sabe oracións o efecto. Nas cousas superficiosas e bruxerías non creo. Entonces, faite de conta que nada dixen. O cielo, pidamos que nos ampare, pois non queda outro remedio». O alcalde puxose en pé e así dixo fiel de fechos: «Vai catar o calendario e, pois sabedes ler, veremos si naquesta ou noutra luna trae ou non trae auga o tempo». «Eu non lle vou». «Ábate, non vayas á cárcel. Teño aquí, ulo». «Vou sacalo, pois que sobre min o levo». Nesto a trampa dos calzois, desatando fiel de fechos. O almanaque, envolto nunha bula, sacudo dereito, farraco e encomezou desde o principio a lelo. Cando o mes e día da fecha chegou, dixo: «Tempo seco». E máis alante, falou o síndico, «trae bon tempo». E cando dá auga? Tárdalo na metá do inverno. «Válanos Dios». Vou entonces outro medio a propoñervos, que a solamente pode sacarnos do atolladeiro. Por noso ben de patrón a San Crispín aquí temos, ao santo máis milagroso, e dos santos que hai no cielo. E se a mí non me credes, preguntai aos zapateiros. Por todas estas razois, e outras que calo, voto eu, porque no vaina poñamos a noso patrón hoi mesmo. Presto do síndico a idea, todos dos pelos colleron, se que as ideas cabeza teñen na cabeza pelos. Seguidamente nombrouse unha comisión co intento de que tratar da novena do patrón fose co crego. O señor cura alegrouse do que acordou o concello
E o glorioso San Crispín, avogado dos maestros de obra primeira, en rogativa puxeron aquel día mesmo.